Aquí probando la placa de inducción para que vaya todo perfecto. Ah, o sea que mexillóns con placa de inducción. No, hombre, no, es para la picaraña esta. Eh? Oye, pa picaracha. Pa picaracha. Ah, Picaraña en Padrón. Vale. Sitio de Padrón. A revista da Tenencia, que sale un artigo que sale un home falando da picaracha. De que comía picaracho, de que non... Xa o buscarei, porque ahora... Mira, andou vin onte a noche. Que non hai moita cousa, eh? Non vais crer ti que hai tanta cousa. Non se le ven os numeritos, Dani. Eh? Non se le ven os numeritos. Sí. Hai que poñerlle algo encima, si non non vai. Ah, vale. Ti encendes e pos a pota. Facía falta un caldeiro. Sí. Con agua. No, pa poñer... Bueno, con agua tamén despois. Ou un cubo de pintura ou algo que teñas pa meter un saco de basura, que teño por aí, mira, teño aquí, ves? Ah, pero se traemos o contenedor, joder. Ah, un contenedor, un couso pequeno e unha bolsa aí metida pa botar un pouco lixo que fagamos aquí. Los números. Vamos a ver. Esto está apagado ahora, ¿no? Potente. Que se che pode enchufar, non? Onte probei e funcionaba. Es como la informática. Bota, mellor botarlle unha pouquiña auga. Deixas, Sí. pa ver si... No, si probei onte á noite, sí. No, si, es que imagino no hace nada. Claro, onte á noite probei, pasa que igual está moi grande, non sei. Vamos a ver. Claro, hai que ver a tensión. Oye, pero igual o que non vale é a pota, eh. No, A pota di que era inducción. Se trae pan. Bueno. Bueno, se te hace falta, cógelo. Sí, señor, aquí ahora queda máis. Te hace falta algo que te pueda ayudar? No. Ahora mismo no. Todo listo. Me voy a cambiar y venimos a ver si viene la gente. Sí. Que si é ás 11, é ás Si no es un fracaso, mío, eh. Veño pa aquí afora. Imos alá entonces. Bueno, pois moi bos días a todas. Falta aínda xente por chegar a esta primeira actividade que temos de Días de Mar. Vamos a inaugurar despois pola tarde as exposicións e vamos despois a ter pola tarde toda a mexillonada e todo o que temos hoxe organizado. Pero bueno, queremos antes de nada agradecer dende a agrupación a José Luis a súa implicación, a súa iniciativa, porque temos que dicir que isto pois xurdeu dunha idea súa de pois achegar o seu coñecemento e o seu talento á agrupación e formar parte tamén destas xornadas de Días de Mar, participando pois eso, activamente cunha iniciativa súa e traendo pois eso ao seu talento e o seu traballo diario tamén a agrupación, non? Entón, pois nese sentido estamos moi agradecidos, ademais sempre encantados de que xente pois amiga e colaboradora da agrupación pois se achegue e propoña cousas, non? Si non chega a ser pola iniciativa del o ano pasado, que non lo comentara creo que na festa da Cabria, non? Pois a nós quizáis non se nos tivese ocurrido facer un show cooking ou unha exhibición ao vivo de cociña, queda moi ben eso de dicir show cooking agora. Entón, pois iso, é de agradecer, non? E mostra dese agradecemento antes de nada, vamos a facer a entrega dun pequeno agasallo feito ademais polas alumnas do noso obradoiro que temos aquí de reciclaxe textil que puxemos en marcha este ano. Entón, pois estiveron traballando aí nas últimas clases e vamos facer a entrega deste obsequio coa logo aí de Camouco, podes abrilo para que o vexan tamén aí. Probámoslo despois. Aí está, despois poñémoslo traballar para non mancharlo. Se mancha. Aí está, e isto está moi ben. E isto foi feito pois polas nosas alumnas dese obradoiro de reciclaxe textil que temos aquí na agrupación. Entón, pois nada, xa quedades con el, vamos facer hoxe picaracha. Decíamolo onte, non, que tivemos unha entrevista na radio, en Radio Voz, promocionando as actividades, e decíamos, claro, un prato de toda a vida, pero que os máis novos, pois claro, aí esa fenda, non, entre a tradición, porque isto tamén é tradición e é tradición mariñeira, entre o que se facía e o que tantas persoas sabían facer, non, e tantas mulleres sabían facer. En Redes en Camouco, e os que vimos detrás que temos a duda, non, de como era este prato, ou que directamente nunca o probamos, non? Me preguntaban en Radio Voz, pero que leva? Sardiña grande, parrocha... Non o sei, non o sei porque claro, a eso vimos precisamente, non, a recuperar esto e a traelo pois unha receita de, bueno, pois non sei en que momento parou de facerse, non? Ou foi indo a menos esta receita, supoño que nos 70 ou así, ou 80 probablemente. Entón, claro, pois traemos esa receita perdida ou que pouco a pouco vai desaparecendo do noso día a día para recuperala e para, pois, divulgar, non, que do que se trata nestas xornadas de Días de Mar que hoxe comezamos. Así que nada, quedades con José Luis, dámoslle aí un aplauso de benvida e todo para vos. Bueno, pois primeiro agradecervos a vos vir aquí a aturarme a min, eh? Por que xurde esto? Xurde porque hoxe sabemos o que é unha alloza, que é, non sei, miles de cousas, non? E preguntas por que llo dixen eu a el, no, quero vir facer unha picaracha. Que é eso? Si eso é noso, si é o noso. E o noso non sabemos o que é. Ese é o problema eu vexo aí ese problema. Eu son profesional da hostelería, levo desde os 18 anos traballando nas cociñas e vexo que hoxe en día temos este problema. E isto é como historia, como cando estábamos na escola que estudiábamos Grecia, Roma e Bizancio. Pois isto é igual. Estamos estudiando o século XXII e non, xa perdimos os romanos, xa non nos dan, é que xa pasaron, como que xa pasaron? Si son os que marcaron todo. Que estes guisos que marcaron a infancia de moita xente, quitáronlle fama a moita xente, con catro cousas se pode facer un plato estupendo. Eu ao que veño aquí, non veño a descubrir nada, nin vou a facer nada raro. Veño a facer o que se fixo. Pa que? Pois se hai xente que lle interesa, velo, recuperalo, recordarse. A cociña ten moito de emoción tamén. Acordámonos de cando éramos pequenos, eu acórdome de chegar a casa e eu lía o caldo, hai un cabreado, que non me gustaba. Outra vez caldo! E ahora digo, carai, mira, hai caldo. É así, pero temos ese, pensamos no caldo e temos esa emoción do caldo. O outro día salía na Voz de Galicia, e xa vou parar, eh? Un artigo que veñen os turistas e non lle gustan os platos que había nos restaurantes en Pontevedra. E digo, manda carajo. Es que es increíble. Ah, pois que non sei que, pero non sei que. Eu me acordo traballar en Santa Cristina, no hotel que hai alí en Santa Cristina. Tiña eu 19, 20 anos. E viñan en verano e poñíamos o caldo no menú do día e había peleas hasta que se acababa o caldo. Entendes? Eu teño 51 anos e vivín todo eso, e comín picaracha e fixemos na casa de Bea, pois a facía a súa avoa, tal. Se perdeu, por que se perdeu? Pois non o sabemos. Porque viñeron outras modas, viñeron outras comidas, non? Hoxe corremos moito, que si filetes de polo, que si cousa rápida na plancha, que si algo cocido, facemos así. Esto como a todo, non? Que cal é a idea desto? Que se fale desto. Que haxa, houbo en redes un debate, que é o da picaracha? Pois leva non sei que, pois leva... Non é verdad? É verdad. É verdad. Non me lo puedo creer. Por eso traio eu este tema, porque así se fala, porque se non morre a palabra picaracha. Utilízase en máis sitios de Galicia. Eu estuve mirando en Sada tamén lle chaman picaracha. Non hai moitos sitios, eh? Despois, que é a picaracha? A ver, que é a picaracha? Doña Marina, por favor, conteste. <laughs> Non sei onde está esa señora. A picaracha é un guiso de peixe, vamos a ver. De varios peixes, pode Na ser de miña varios casa, peixes. Claro, na miña casa. A picaracha era a de bacalao no inverno pois, e a de sardiñas. Porque as parrochiñas chamábanlle parrochiñas afogadas. Era similar, era unha cousa similar, pero eran parrochiñas afogadas. Ahora, no verano era de sardiña e no inverno era de bacalao. Eso na miña casa. Tamén. Como en cada Hai casa xente que a fai. se adapta aos gustos de cada do personal, pois É que eu poño sempre o mesmo exemplo. Ti vas a Pontedeume e hai a Proia, non? Sí. E ves a zona de Neda, Fene e tal, e é Proia. No, é borra. É diferente, non? Pero chámanlle Proia. En algún sitio, bueno, sí, chámanlle. En moitos sitios. En moitas panaderías chámanlles Proia. En miña Non, tamén. nós diferenciámola, por qué? Porque temos un coñecemento de que vemos unha que é fina, tostada, que era a que se facía en Pontedeume, eh? Ríos e todos estes, hoxe se andan facendo en Obradoiro e tal. E despois temos as de Neda que son moito máis gordas, chámanlle proia en algunhas panaderías, outras xa lle chaman bola alta ou bola non sei que. O bolo non sei canto. E nesto pasa igual. Antes preguntábame, non sei se está, onde vai a túa muller? Dille que veña pa aquí, que non... Aí ven. Entonces, cal é a diferencia entre a picaracha e a afogada? Beatriz, diferencia entre parrocha, afogada... Que te suspende, que te suspende. No, é que eu veño aquí a falar e a aprender, porque eu quero aprender tamén. Todos aprendemos, uns dos outros. Venga, na miña casa, como era na túa casa a diferencia? O que? A picaracha levaba pataca e a afogada non. Afogada, non. Facía esa pataca de guarnición, vale? Non é unha diferencia estratosférica, pero é unha diferencia. É a diferencia. Por qué? Pois porque había esas diferencias. Pois non había moito que facer, ni moito que cociñar, e entón había diferencias, eran fundamentales, estratosféricas. Hai lío. Eso é afogada, eso é picaracha, eso é non sei que. Pois eu vou a todo eso. Eu que sei. É igual que outro día fixeron en Ares arroz con garrofón. Non me meto con nada de que fajan ou non deixen de facer. Eh. Valenciano. O valenciano, non sei que. Os garrafóns. Me cago en diolé. É unha faba valenciana. E logo non había outra cousa pa facer de aquí. E non me meto cos que o fixeron, que seguramente que fai o arroz de puta madre, non o fun mirar, La fiesta del langostino en Ares. Bueno, xa eso xa non dixo nada, eso xa. Pero como que Eso fano pa ganar cartos, tal. Pero temos que pensar o que fai aquí a asociación esta instructiva, que é que instruir a xente e pois facer unhas mexillonadas, facer unha sardiñada E pementos. E pementos. Non vamos vir facer cousas dos chinos, porque para eso xa están os chinos que saben facelo mellor que nós, eh? Anda que pensemos que non. Ou, eu que sei, discusións de como es la carbonara ou como es non sei que, pois todo eso é igual. Ou fas unha paella aquí, vas e ven un inglés fai unha paella, cago en, se monta un lío internacional. Pois eso. Que ingredientes leva esto? Bueno, é un guiso mariñeiro que falaba antes Marina, que se facía pois, en toda a costa de Galicia, eh. Afogado, que é o máis normal, é típico ahora que hai pois, moita sardiña, é época da sardiña, e entón pois se utilizaba o que había na horta. Cebola nova, xa empezan a vir as cebolas, hai pementos, hai un tomate, e con que se facía? Co que había, un pouco pimentón, unha folla de loureiro, un pouco de viño branco, un pouco de aceite e as patacas ingrediente fundamental da cociña de aquí, e é o que facía. Non había moito máis. Hai xente que lle bota azafrán ou colorante na auga de cocer a pataca, porque lle gusta que vaia así. Hoxe, eu, por exemplo, o azafrán está moi caro, eu bótolle cúrcuma, que non dá tampouco sabor e dá o mesmo color e non e sabes, polo menos sabes o que lle botas, porque o colorante ese alimentario non sabemos moi ben o que leva, eh? E Pero dá un sabor máis rico la cúrcuma que o colorante. Claro, por eso, que o colorante nada máis que un colorante. Sí, dalle, dalle. Ou doulle caña. Aí, ten Dalle un poquiño ao principio e tal. O 10. Ay, hombre, estas están bastante bien. Entonces, lo busqué ahí, lo encontré de inmediato. Esto veu de que se facía as xornadas estas de mar o ano pasado, pois me gustou o que se fixo e falei con el e dixe, oye, pois me gustaría tal. E a miña idea era facer isto. Cal era a miña idea? Que viñera alguén de aquí a facelo comigo, que eu fago, pero despois non me critiquedes. Non te preocupes. Sabes? Va estar estupenda. A idea é esa, por en valor un plato antigo, darlle a palabra ás mulleres, porque as mulleres estaban nas cociñas e pouca palabra se lles deixaba dar. Pois, eu invitaba e dixenlle resto, joder, falade vos que conocedes a xente falando mal así. Oye, falade ca xente, que veña alguén aquí. A mí se me rendía a Marina, se queres vouche axudar, pero non falo nada, non dixo nada, xa falou máis do que pensaba. Por iso lle fas preguntas agora, para facer falar. Eso é unha venganza. No. Oye, Díxenche, José Luis. córtoche. Dígame. Déixeme contar. Pago de pinche. Vai contar aí este home un conto. Vouvos contar un conto. Esto, este conto, pasou de familia en parte da miña xente. Non é un conto, é unha anécdota. Chegou Sí. a min, é un conto. Conto É un conto real. Son contos dos vellos. Había un home que vivía solo na calle do medio. E o home pasaba moita fame, era maior, era un home vello. E invitaban na miña familia, eu coido que Leocadia, ou a mãe de Leocadia, invitaba a comer algunha vez. A secuencia máis ou menos era así. Era, a ver, tío non sei que, non me acordo do nome agora. Onde vivía? En aquel medio. De onde? Non sei, porque non os detalles, os detalles non contaron, pero non me acordo. Ben, o tema era que o home preguntaba, vamos a ver, e que tes de comer? Teño picaracha. Entón o home quedaba pensando e dicía, con pemento ou sin pemento? Entón dicíalle, con pemento. Ah, se é con pemento vou comer. E o home iba a comer, pum, pasaba aquelo, pasaba o tempo e volvíano a invitar. E tamén había picaracha. E o home volvía a preguntar, con pemento ou sen pemento? Entón agora dicíanlle, no, sin pemento. E o home dicía, ah, se é sin pemento tamén vou. Entón, o home salvaba o seu, me entendes? Eh? Dicía, bueno, se é así vou. Entón, isto era un conto que contaba unha familia, debeu ser, pois, fai moito tempo, claro. Quedaba a Hai que Valencia. preguntarlle Aí se queda. Vale. Moitas gracias. No, pero Túa tía, túa prima. Era que, lo que tú dices, a dignidad, non sabes? Claro. Eli, bueno, O home vivía que non me vale calquer cosa. Vivía solo. Saber quen era o home. Facía o que podía. A tía Severina moi atrás, moi atrás. Moi atrás ten que ser. Moi atrás a tía Severina. Pode que fora a tía Severina, pode que sí. Hai que preguntarlle a Pilar, que nos invente quen foi. Sí. O tema era que o problema era o pemento. Entón, Si había, había, si non había. Se non había, non había. Igual. Cada uno del Sí, jo, que maravilla. Esto vaise cortando todo en tiras, en que lle chaman en xuliana, vaise picando todo. A ver, Luisa, que queres? Cortar patacas? Veña, cortar patacas. Preguntache, non te manchas. No, pero collendo así. O de tal novo, pois. Claro. Que hai, no? E antes non había nada. O loureiro, aparte de aromatizar, tamén conserva. Conserva, porque bota, como ten olor, que fai? Pois ten unha serie de propiedades. En exceso sei que non é bo. Claro, en exceso non é bo. No, ten algo. En exceso. A mí me encanta. E despois tamén había as sardiñas así cocidas cunha pataca tamén. En cebola. Con cebola, con casco de cebola. Unha folla de loureiro, saladas un pouco antes. 2 días. Oreadas, un alañao, que se chama, no? Que é outra técnica nosa de conservación que se fai aquí en Galicia, o lañado. Que ahora moitos restaurantes destes modernos volven a utilizar este tipo de preparación, porque ahora se fai o peixe así medio crudo, entonces lañan e despois cun soplete, bótanlle así unha sopleteada que antes se marcaba na plancha ou nunha sixola, e se fan esa, e se volve a facer eso na cociña na alta cociña de Galicia, se están facendo esas cousas, eh. Se están recuperando e despois cando se coza a pataca, co tal, se botan alí as sardiñas no último momento. E aceite de oliva por E aceite de oliva. A secar. Se ponían las sardinas. En escabeche, que as que sobraban tamén. Sardiña aquí comíamos moito. Mais ben casi sempre. A sardiña aquí De calquera forma. Era o verano, non? Sí, comíamos sardiña en todas horas. Porque viña xente desde de Imode, viñan a pescar e viñan a buscar sardiñas aquí. Bistec da Marola. Sabédelo vos mellor que eu. Bistec da Que sodes de aquí. Marola, sardiñas guisadas, sardiñas ao forno, sardiñas recheas. Na miña casa vi tanta sardiña. Claro, pero Mil formas. E hoxe, pois hai xente que non as come porque teñen espiñas. No, que a xente está mal enseñada. Claro. Está mal enseñada. Eu xa non a recordo. No hai educación, non hai educación. Nos ven xente en verano, así estranxeiros, e poñemos esas parrochas con sardiñas e non saben comer. Non saben comer. Quitan as espiñas. E isto como se come? Dígolle, mira pa os nenos como as comen. E se quedan alucinados vendo os nenos como as comen e dicen, E non se atraganta casi, non se atraganta todo. Mira como aprenderon. Sabes? E dice, carai, que ricas están. E canto costa isto? Pois mira, espera que miro o ticket ahora, 7 euros. Isto é moi barato. Está rico, verdad? Pois. Mira, fai pouco estuve en Reino Unido, en Exeter, Sí. e fomos a comer, nos levou miña filla á escola de hostelería de alí, de bueno. E alucinei, foi no sitio donde mellor comí. Sí. Claro. Despois de levar unha semana impresionante. E resulta que un dos platos era con unha vinagreta de tomate. Bueno, exquisita. E digo eu, non veías esa receta en ningún sitio, ese plato. No. E pasa aquí? Foi o Cantos mellor platos de sitio, xa sardiñas digo, hai con diferencia, en eh? restaurantes en Ares hoxe en día? Decídemo vosotros si vades. Preguntade cantos hai. Ningún. Parrochas fritas, sí. Sí, parrocha frita, vale. Estou de acordo, parrocha frita sí que hai. Mira que non levamos comido sardiñas, pois non así probara. E alí para tomar sardiñas. O outro día Claro, bueno, máis tarde. Máis que nada, 3 días comendo. Primeiro a cebola e ahora o pemento. Aceite, mellor pouco e irlle botando, si vemos que vai quedando un pouco tal, e non tampouco moito, porque os guisos tradicionales tamén pecan moito de que vaya flotando o aceite por alí encima. E despois tamén son un pouco indigestos a veces. Este é un plato forte, eh? Este é un plato ¿Y le echas sal cuando salteas o no? Como? Si le echas sal al Sí, saltear. pero hai no que pero traer al abaixo. saltear. Fame un favor, traesme sal. Ah, espera, está alí. No, sí que o mandei traer, pero non sei onde estaba. Aceite y cebolla y luego un poco después los pimientos. Pero que dixeche? Que era un plato forte? Sí. É un plato forte. Bueno, con la sardina. La sardina é fuerte. É un plato contundente, penso eu, eh? A mí me parece, eh? Un plato contundente. E non tapas a perola? Sí, se pode tapar. Ahora Eu vou sempre tapar. tapo para que garde as augas das, No, das aquí ya lo veo, digo. Ai, no. Como decía, Este... Pero nos vamos a Carmen Ramos, dice Carmen Ramos. Cebola e tomate. Tomate aínda non lle botaches, non? Las de aquí de la No, no, vai ahora, vai ahora. Tienes todo. Aí, aí, trouxo... Por eso dice que ahora somos ricos. Que viene a clase tendría que robarla. Y despois, si non las tienes, lo vas, se acabó. Si queres mirar de cerca se puede también, ¿eh? ¿El qué? Que se puede mirar de cerca. Sí, home, se pode levantar. E si quere venir cortar patatas tamén pode. Eh? Eu as corto así, pero se poden cortar co outro coitelo. Normal, eh? Nós porque somos así maniáticos. Yo te echo una mano si quieres. Claro, eh. Vamos a ver, para que fuera buenísima tendría que ser enormes cantidades. Así, non moi finas ni non moi gordas, sabes? No, es que me quedó moi cruda. No, ya lo sé. Y eso me sentó fatal. Y a la vez es antigua y la toman en la India enormes cantidades. Mira, Magnífica para que Cortitas, van moi finas. rompa, pero luego se te va colorando y manchando. Sí. Como de un centímetro así, un poquiño máis. Máis ou menos. Non son 20 minutos. Son, hai que cocerlas a veces hai un pouco. Patata tienes Cada que mirar. patata ten un rollo, sí, pero yo non o sabía. Pero yo non soy gran cocinera. Es que no hay que echar más. Ni tan gorda ni tan Y despois echar un pouco de agua e cocer la patata. La patata, tal. Pero Es de Ginebra ou O sea, hay que cogerlo en letras, echas un poquito, la dejas infusionar. Entonces da todo un sabor maravilloso. Lleva su tiempo. Y también Pero se lo que no es también se agua su Sí, os que somos. Non chega. Sí, sí. Ades comido. Las otras te quedan calor. Y estas así, sabes que Así ya está. Echamos agua. Porque yo ya sé que se me va a cocer. El otro día Ya pa pola tarde. Tucho, dádeslle lume aquí a esto, tedes mechero, hai algún? Non sei se había mechero por aí. Aquí. Pois, eu vai mala suerte, que che vai un con un espumador. Sempre parecía a mí Que queres, os dos lumes ou Dallo do medio a ver como vai o tema, se non dale do medio. No. Non me jodas. Ao final, Sí, teño. Claro, pero al echarle agua tamén te queda. Fora queda moi fora. Estás grabando. Sí, está grabando. Voy a echar la patata. Me pasa algo con la patata. Últimamente no se me pasa igual de ben. Solamente cociste patatas con La patata con el laurel. Laurel. Sí, ya. Y aquí va el refrito este que ya va caminando. Claro, ese va caminando, pero es que yo la última vez que hice patatas afogadas, que era yo sin mi madre, a mi madre salía bárbaro, pero a mí no me salió, porque no se me coció la patata. Porque en casa poníamos Tienes que cocer a la Vamos a eso. Vamos a eso. Por eso hay que A ver, ¿cómo es? A ver, la historia de que esto es de niño. ¿Ves? Entonces, Sí, pero primero, una capa de cebolla, otra capa de cebolla. Por capas. Y va todo ahí. Y luego volvíamos a la Es afogada. Sí, yo la parrochita. ¿Cómo se llama usted? Mari Carmen. Mari Carmen está comentando aquí, que eso tamén é outra cosa que iba a decir, pero bueno, como hai tanto que decir, parece que é todo tan sencillo. Hai xente e hai sitios que fan por capas e vai todo en crudo. En vez de ir rehogado, va todo en crudo picado. E va a capa de... hai xente que mete debaixo cebola, a pataca, cebola, pemento, pataca, cebola, pemento. Botan auga, o pimentón E parrochita. e poñen a cocer a pataca e despois poñen a parrocha. Despois, un pouco tal. Antes tamén iba bastante todo moi cocido, eh? máis igual do que facemos hoxe. Eu prefiro que vaya todo un pouco máis tal, incluso a pataca tamén queda ben cocela sola. Aquí, ahora, pois, o rollo é que a pataca sea boa, que non che rompa, porque si queres facer o que vamos a facer hoxe, non che ten que romper a pataca. Eu lle vou a quitar auga despois, vou poñer as parrochas e lle vou a botar isto por encima e vou acabar o guiso aí. Cos 5 minutos pa que a parrocha quede ben. Están moi enteiras, me decían o outro día, claro, porque eu quero que queden ben, non que queden todas desfeitas. A historia é esa. Non é, antes se facía moito, se pasaba moito a comida, era unha cousa sanitaria, se cocía demais as carnes, por que? Porque esas carnes non se sabía de onde viñan. Entón os bistecs que eran duros, porque se pasaban moito. Que vaya tostadiña, decía Manolita da Paloma, que vaya tostadiña. É nada máis que comedes todo crudo. Esa pasta está pouco feita. Antes os guisos de pasta nas casas que era unha espaporrixada da pasta. Eu non me meto con nada, que era unha forma de ver o mundo deles. E hai que respetar, e hai que saber por qué o facían así. Nadie lles decía, son 5 minutos os macarrós, eles poñíanos a cocer como as patacas. Eran patacas modernas. Era así. Que era eso? Patacas modernas. Que era? A pasta era en vez de patacas. Hoxe bótanlle patacas, pero mañá por o de casa bótanlle un paquete de macarrón. E xa había outra comida diferente. Entendes? Yo la pruebo, yo también, yo la pruebo. Pero a mí me gusta. E xa facían de carai. Pero mi casa antes. E a siguiente combinar. Macarrones estaban hechos. Podémoslle botar o allo ao principio, pódeselle botar ahora. Se lo decía a mi madre, porque mi madre preparaba hasta el huevo también. Antes preparaba mi madre. Aquí en el medio. Sí, mi madre no era capaz de comer una cosa cruda, o sea, E isto que vaya aí lentamente. Lo que ponía en el sobre Muy al dulce. O sea, no está parado nada, pero... E estes tomates son de aí de arriba de... Como lle chaman eso? La capela. Daniel, como lle chaman o dos pementos? De Carlos. De Carlos. Os tomates dos rosadillos son que os planta Carlos. En Limodre. Que bien huele todo, verdad? Sí, huele. E Huele aquí al aire, y encima está aquí al aire. E el tomate... Carmen, non veñen a aprender, eh? O sea, non tienen ni puta idea, chaval. Sempre se aprende, eh? Bueno, pois agora que xa É probar, é degustar. me deu aí Ernesto o paso, da igual. Nada, decíamos que temos dous patrocinadores nesta actividade. Por unha parte temos a Peixería Mares, que está na Rúa Real en Ares, que nos cedeu as parrochas. E despois temos outro patrocinador que se chama a Finca da Reinica, que está aí na Armada, que nos cedeu estes tomates que se chaman o noso rosadiño, que é unha variedade que teñen eles, E tamén nos axudan pola tarde, coa actividade de pola tarde, porque tamén son produtores de pemento do Couto e veñen pola tarde tamén como complemento aos mexillóns traer eses pementos que tamén cultivan aí, tanto os tomates como os pementos, como as leitugas que tamén producen aí, todo eso se pode comprar nos gadis de toda a zona, porque eles son distribuidores de gadis, vale? Pois listo, publicidade feita. Peixería Mares. Peixería Mares. Sí, es la que está en medio. Dulce. Pode ser dese como Agridulce. Agridulce. O mezclar. Pode ser eso tamén. Como dijo, como se chama Echas más del dulce y un poco de picante. Da Reinica. Sí. Ou unha aquí pode levar. Como é? Finca, a finca da Reinica. O Pode levar el de Padrón, que está buenísimo. Unha guindilla. Onde estaba o tapicero. Sabes, si queres, se vos gusta unha guindilla, eu fago pa que todo o mundo, hai xente que non lle gusta. Entonces, pimentón dulce. Non venden. Non venden. Non, non vende. Directamente. Tedes pa abrir isto? Ah, sí. Ou tedes aberto, non o abrimos. Como queirades. Si tedes vos por aí. Botamos un pouco de viño e Yo ya aprovecho cuando vamos y lo traigo. Non corre moito, pero bueno, que Aínda queda outro hornillo por fora. No, pero dar máis el de Pero fuera non sei está, si El de fuera está muy fuera. Está muy fuera. Non lle vai. Calienta el Hombre, aire. le ayuda, algo le ayuda. ¿Quieres que te lo ponga? Bueno, Es que se ha apagado la llama, yo creo. No. No, No se apaga. Ah, sí. Está no máximo, no, está no máximo. Sí, más o menos. Ah, es para hacer una paellera gigante. Pero el de fuera, hay que... Pero no tiene uno por dentro. No, no hay uno en medio. Fuera. Dani, esto no se apagaría, esto. Sí, a mí me huele como que no. Apágalo, claro. Claro, sabes el que botaba por a vincha. É verdad, aí non lle fai Para. Creo que sí, saben ellos. Saben Mari, María. Non pasa nada. Pregunta a esta Es la chica primera si es la vez que primera lo vez que hacen esta actividad. Sí, penso que sí. Fantástico. Houbo clases de cociña, pero non así de cousa, non? Sí, temos que retomar eso das clases de Temos cocina. pan, temos pan. Aí está. Bueno, pero también así en verano, para los que venimos en verano, Ah. está guay. Que vayamos a desperdigar, a diseminar la rica cocina gallega por ahí. ¿Eh? El ya dio aquí curso. Ah, sí. Hace años. Sí. Por eso digo que decía que había que retomar. Qué aroma, Claro. verdad? Sí, claro, es que ya empieza a oler. Entonces ahora un pouco. Los que no sabemos, no queremos aprender. Agora primeiro tamén. Sí. Eu penso que eso que é unha cousa que hai que ter en conta porque cada verdura ten a súa dureza, sabes? Entonces a cebola, pa que sea digerible tamén é bon que vaya ben cociñada, porque Non é pesada. si no, Non lle fai moito ese lume por fora, verdad? No, No, al principio sí, para empezar a ferver sí. Que quieres? Para empezar a ferver. Esto lleva, va, te hace falta. No, esto no, sí que empieza a ferver. Así corto y pongo el pan. Ah, vale. E ahora o tomate Ah, rallado. Rallado. Claro, ya ni lo pelas ni nada. E vai a facer como unha salsa. Aí va. A una. Hai equilibrio. No, saranda, saranda. Eu tamén o teño escoitado saranda. Zaranda, saranda, os jallos de Loureiro. Saranda non sei se se anda, pero La ponía. É zaranda, pero bueno, aquí decíase saranda porque había seseo, ahora perdeuse. Queda geada, pero o seseo aquí perdeuse totalmente. Arroz, o arroz, eu acórdome de escoitar na casa. Eso que hai pa comer arroz. E a saranda, e a luz, apaga a luz. Sí. E aquí o seseo, pois, ahora mismo non se fala con seseo. Falouse no seu tempo, hoxe non. Pero había saranda e as sardiñas alí postas, eu non me acordo deso, eh. Xa vou pa vello, xa falo de cosas como os vellos. No, penso que non é por Menos vello, é por cachondeo. zona. Xa fai uns cuantos anos. Somos mayores que él. Uns cuantos De museo etnográfico, eu falo de museo etnográfico. Sí, pero as nuestras non son ahumadas. Claro que sí. É que aquí había tantas sardiñas que había que buscar Sí. utilidad. Había que buscar utilidad. Claro. Era. Era I más D de hoxe, dese que din ahora, era o que había. Oye, pois eu fixen así que moi ben quedaron. Comeu Manolo nelas, dios, daba gusto velo. E pois, vou probar, e así facía. Despois aquí, pois eso. Ah, estaba lendo e onte así mirando da picaracha, en vez de ir pa a cama, púxeme a mirar. Hai unha historia de Cuba, un escrito que se leu en Cuba en 1915 que falaban da picaracha, era un de por aquí, xa llo mandarei a Dani todo eso. E falaba nunha lectura que fixeron no Centro Galego, e falaban da picaracha. No 1900. Por Neira Vilas, non? No, Neira Vilas. Era como unha obra de teatro, como un, por decir, houbo alí unha cousa no centro e falaban de picaracha. E falaba da picaracha, poñía alí unhas cosas da picaracha. E carbonara. Que a mí me gusta. Que, bueno, a mí Pero claro, sí, a mí me gusta mucho. A mí me encanta, pero bueno. Pois eu foi a primeira vez que escoitei a palabra picaracha un día que me comentou Mari. Sí, nunca escoitara a palabra picaracha. Non eres de familia. Eu cando vin aquí que me trouxo esta muller tamén escoitei así da picaracha, tampouco escoitara. É como a min, Cacabelos e todos os que viñeron detrás. Estades ao lado. En Barallobre non se dicía picaracha. No, en Barallobre son parrochas afojadas. Claro. É o máis normal. Pero non había picaracha. Pero non había picaracha. O da picaracha, pois é unha cousa moi local, non? Local. Sí. Debe de ser. Porque hai máis sitios que din picaracha e por Sada, non sei a rapaz que decía que era de Miño, quen era de Miño? Non sei se chama No, picaracha tampouco. por aí, tampouco, eh. É máis, antes estaba todo máis cerca porque cruzaban a ría e falaban Pero é uns que cos outros. había moita relación coa xente de Sada polo, Claro. sí, polo do mar. E o de picaracha igual aquí en Sada sí, por eso, pero Pero por eso. Pero todo o home que é das Rías Baixas, sabes que nun lado da ría falan dunha forma e no outro falan de outra, e chámanlle as cousas diferentes. E están todos relacionados e todos son veciños e todos andaban nos barcos. E igual algúns no mismo barco, pero cada un falaba da súa forma. Exactamente. Sí. Bueno, entonces ahora aquí vedes, esto queda como un guiso. Botádelle un ollo aí, ollo botar outro. Son bons os tomates. E aspirar. Son bons de carallo. Sí. Esto xa. Son riquísimos. Nunha tosta de pan. Xa, é verdad. Con la salsa, verdad? Eh? Que es parecido a la, ¿cómo se llama esta cosa? A la piperada. Ah, sí, claro, é que esto es un mismo principio. Son bases da cociña de sota cabalo e rei, sabes? Allo, cebola, pemento e tal, e bótalle ti o que queiras, en dados, en cuartos ou no que queiras. De la cocina mediterránea, digamos, ¿no? De la cocina del aceite. Marina, que sabe de eso, cando dábamos el diagrama de Venn, Ai, por Dios. Los círculos, acórdaste dos círculos eses? Sí. Galicia está no medio dos círculos, ese conglomerado que facían os círculos. Sí. Nós somos ese medio somos nós, porque estamos co Atlántico, co Mediterráneo, con todos lados. Ese estamos nós aí metidos, as panderetas, os non sei que, as gaitas ven todo de aí. Pasaba todo o mundo por aquí. Pa ir pa Londres iban por aquí, que non iban por París. Los romanos. Ahora vamos por París, temos que cruzar a punta alí. Antes viñan por aquí todos. Os romanos non viñeron aí a Os romanos viñan por aquí, deixaban aquí as ánforas con non sei que, seguían para arriba. E levaban de aquí Levaban de aquí ouro. aceite, ouro, que fora. Para arriba e para baixo. Claro. Pois el diagrama de Venn. De todo. En Cedeira quedan todavía las piscinas de centolas de los romanos. Sí, en Ourense. Impresionante. Se lle pode botar Pimiento choricero. Pimiento choricero, si quieres, eh. Más rico. Como outros guisos. Hoxe xa cho venden así, vaslle preguntar se ten dous pementos pa botarlle e non os hai. No, Sí. uy. Yo no los encontré este invierno que los he Non los buscado. hai. Como non los plantes tú, ahora, si quieres lleva un bote de esos. Dixo Sí, unha pero rapaza. no es bueno. igual que el pimiento seco, el pimiento choricero, que lo hidratas, lo rascas y Temos eso un cuchara ou algo por aí, así pa probar esto. Sí, aparte se llevará conservante. Claro. Lo procesado hai que Mientras que el seco, escapar. pues, no lleva nada. Sí. Hai que volver a tener huerta. Non queda outra. No, deixo, un poquinho baixamos. Bueno, ¿cómo va la cosa? Bien, de momento bien. Va, que, como va de hora? Va rico. É verdad, esperando xa pa probar. Lindo. No, si vos cansades, vas dar unha volta e volvedes. Vale. Aquí que non é como na tele, que cerran e xa aparece Na feito. tele. A ver, contrólame o tema, eh? Proba, veña, proba aí a ver que che parece. Aí o probador. Ollo que está quente. Xa. Está quente, Tuvo eso. lume, eh? Ah, sí. Tuvo lume. Prueba que ya verás cómo te... Corriendo allí mismo. Ai, Daniel. Ale, Dani, ahora dille que non está boa. No, home, non é que si está bon, é si ten sal ou como está. Para min sí, pero bueno, non sei, non lle suelo botar moita sal eu ás cousas. No, a mí tampouco, porque hai xente que pode comer sal, con sal, sin sal. Entonces, tampouco cargamos moito o tema, eh. Entonces esto máis ou menos está o tema. O tema é ahora aquí ver a pataca, como vai ir a pataca. Está fervendo. Que non este moi desfeita, non? Xa ferve. Xa ferve. Metes el cuchillo y que se hunda o que no. Pero xustiño. La segunda ya está hecha. Xustiño, Sí, bueno, le falta un que non se poquito. pase. Pero tampouco es aí, sabes? Sí, pero que no se deshaga. No, porque despois temos que poñer. Vas a poner parrocha, que se hace en nada. Aínda se vai a poñer a facer Apaga o moita fuego. parrocha. Que ahora xa ferve. Déjale el dedo que ya le llega. Estoy narrando aquí para un grupo que teño de amigas, Ah. narrando como En vivo y en directo. En vivo y en directo, todos mortos de envidia. Pero que non es eso? Non se enteraron, vale? Ai. Vou poñer ahora, que me olvidei. É a mesma música que é. Que yo pensaba venir, porque está mi marido en casa, pues se ha puesto malo. Pues ahora me Sí, ya te digo, pero si luego estás aquí sola. Es muy desairado, que por eso no venía está niñada. Sí, pero tú me entiendes, que luego la gente está en grupo y tampoco te vas a pegar a cualquiera. Que no venga la sardiñada por eso. No. Pois había aquí grupos abiertos un montón. Hasta en el grupo mío estaba la Alteza Reina con la nieta, que no tenían con quién estar. E por lo menos había un grupo, luego tenía un grupo de mi familia, un grupo das amigas, había... Sí, pero bueno, vosotros sois un poco un referente aquí. Sí. Y además tú no estás nunca sola, porque están tus hermanas, tus primas, tus no sé cuántos. Mis amigas, sí. Entonces, La directiva. Claro, que es que sois el... Me sobra un mes. El... No, pero tienes compañeros de El corazoncito. No, vienes de yoga. Sí. Mira, las de Pilates, las de yoga, María, por Sí, pero ejemplo. bueno, yo no tengo amistad con ninguna. Baixa, O sea, os baixa. conozco. A tomar unha cerveza, non fai falta ter tanta amistad. Iba a poner unha cousa que me olvidei. Esquecíme de unha cousa que iba a poñer. ¿En qué te has quedado? Ya lo ha probado Dani. Le echo pimiento, Pimiento choricero, la carne queda ben. choricera. Pois logo nos va dar Luego la patata. Dani, logo ven a receta, non ao final. Sí, ha dicho. Eu estou copiando aquí por si acaso Ha dicho que la copiando traía. con foto por o Y con estilo, claro. Se puede llevar para casa. Esto. No, porque va mucho trabajo. Deixamos tomar. Limpa. De gente que hai. Porque el pescado menudo se deshace mucho al limpiarlo y que con mucha pimienta y picar. Estas límpanas xa, se as queredes limpas. Ese ya en rodaja. Ellos venden es del Miño. Ai, non sei, igual tamén o plantan en Miño, ojo, eh. No, del Bajo Miño, del río Miño. O noso rosariño es abaixo. No, é deste home, tamén, eh. Igual, non che digo que abaixo non o plantan tamén. Es más pequeñito. El de qué? El de aquí? El que venden en Gales. Y luego tienen el de a nosa horta, que está muy rico también. O uno que es gigantesco, que con uno pesa un kilo y haces un gazpacho. Una salsa de tomate contundente, muy riquísimo. Sí, es del comunal y riquísimo. Estamos ya en teniendo cuenta de uno e de outro. Pero con una espina. Digo, sí. Aquí hai unha que me di que o marmitaco faise parecido. ¿Y las habéis lavado? ¿Limpiado? Cheu, a ver si me sale a mí. Ah, vale, sí. Xa me falan así. Sí, mellor unha que teña máis limpio tamén. Eu teño as máis grandes aquí. Ah. El de Baena solo lo usas para crudo. Sí. Hombre, eso es un pecado. Bueno, yo lo uso para todo, ¿eh? Yo lo uso para todo porque mi marido es de Baena. Ah, bueno, entonces no te digo nada. Ahora te lo recomiendan, ahora te lo recomiendan, pero es que te recomiendan. Pongo yo el aceite ese abril en mi casa. No, quería una olla que tengo allí para quitar, para quedarme con una poca de agua. Está agarradísimo, es verdad. Sí, está No. ¿Quién tiene? Cogemos algo. Tengo de Jaén. Está agarradísimo. Para la ensalada y para el pan de La primera denominación de origen de España de aceite es la de Baena. Sí. Jaén, ¿no? Baena es Córdoba. Está muy cerca de Jaén. Sí, en la frontera con Jaén, arriba. Estaría ben escurrilas, non dá igual. Este es de Baena. Estaría ben escurrilas ben. Baena lleva Que quede algunha auga. de mucho cuidado. Vamos, me doy el aceite ese ¿Sabes? de oliva sin más, mira. ¿Cómo? Las sardinas. Bueno, no. Eso tamén é. Sobras patacas. Sí, pero Así en círculo, pero, non? sí. Ou non? Sí, todas por aquí, por aquí. Que vamos a ver, hay olivas aquí muy buenas. Pero mira, Deja un poco de agua. nada más. Ese sí Deja un poco de agua. Las patatas, te lo ya envían las a casa. tengo. Ahora está poniendo las parrochitas, que ya se las abrieron. Encima y ahora le echan las patatas con una A ver, voy de mirar aquí xa o vedes. Sí, y después Hay varios exquisitos, pero ya más caros. Sí. Ah, claro que sí. Ah, queda agua. Queda abajo unha poca de agua. Si ves que te queda moi tal, le quitas agua. Si ves que te queda moi seco, guardo. É boa, o rollo é ter bo ingrediente. Claro. Que é así. Ahora comes unha pataca aí que non sabes onde ven, ni como é, como deja de venir, e te juegas aquí que se te deshaga todo. Totalmente. Claro. Tienes aí unhas paporrexadas e Cando dices, non, cando non unhas están duras e as outras desfeitas. Ou están duras Uy, eso todas. es horrible. Ah. O sea, Que hay que cortarlas bien, que es el truco. As parrochiñas No están que estén por igual. Sí, díxenlles que máis lavaran que lle botaran unhas areas de sal. Pero venían perfectamente lavadas ya, eh. Yo les Viñan, eché un sí. agua, pero venían maravillosamente Viñan ben, bien. ¿no? Sí. Ah. Qué bonitas. E un agua de que de mar? Nada de no, un poquito de agua de grifo. Ah, yo de mar. No solo riquísimas, Eu lavo con agua do mar. Yo si tuviera Claro. también. Verdad? Que Ya, mellor. pero Seguro que usted En rede, vou sempre con unha botella alí na punta da area morta e teño en casa E depende de onde o collas. Na punta da area morta, máis Eh? se vou a natación, a vela, Igual, a navegar, a collo no medio da ría. Claro. Pero se non, Y a tú la collo na parrocha punta la alí fríes para también fora. así, toda pegadita, que era lo que hacía mi madre, y luego le das la vuelta como... Eu vou lavando peixe na casa. Lavas Como pegadita? Sí, vamos a ver. Así, tal cual, ¿no? Freír la parrocha, la Sí. puedes freír pues, en abundante aceite, digamos, y sacarla y escurrirla. Sí. Y sueltita. Sí. O la puedes freír, no sé cómo se llama, pegadita con poco aceite y le das la vuelta Yo la hago así. como si fuera para tortilla. Sí. La haces así, o sea, como lo hacía mi madre. Sí. Vale. Para que suelte ella su propia grasa también, ¿no? Sí, solta a súa grasa, leva menos aceite. Sí, todo Pois o aceite ventajas. está caro. A ver, Y hai no que te ser abrasas realistas, aquí non hai que andar con historias. No, yo, Baena e un baño de aceite, nada das parrochas, no. No, porque eso es inviable. É que é así. A ver que vai ser Bueno, pero si lo pones Lo pondrá así de darle la vuelta, sí Claro, puedes poner cuando un poco No, non de apagues. Baena. Pues sí. No, porque Sí, pero seguramente lo pone. O pouco de sal ese Porque está mucho Le más echará rica, el claramente. mejunje Hombre, ese claro. que A vai preparó. poñer aí, digo, baixalo para que no mínimo, Como de Baena ou de La historia desto era que había que ter unha pota un pouco máis, Claro. unha volta máis delas. Por qué? Claro. Como unha Porque aquí paellera ou así. Si no las E fainas todas. Eu fágoas todas, pero que a pota que teño non me vale. Eu quero que quede ben a cousa. A mí me jode tamén deixar aí, pero bueno, Pero escucha, Estará buenísimo eso. Hacéis así, después metes las otras ahí y ya está. Claro. Meto aí, Claro. pero é eso. Sí, pero te queda todo machurro. Que hai naquela pota? Agua. Esa agua. Podemos botar aí eso e preparar as Sí, home, no, e ese, aquí ahora botamos ya esas ou que tal. Lo que sobre ya meter Claro, las pero ya. Ahora con eso. ¿Y te quedan patatas hechas o no? É que eso se pode. No, No, la patata está aquí. Toda. Esto tendría que ir como una paella. Sí, Todo, abierto. ¿sabes? Claro. Un par de dedos de patata y la parrocha. Pasada para que la arriba esté. La parrocha. Y ahora el guiso encima. Y a la que te Pone mueres del otra, gusto. Ya. Esto. Poñemos máis tarde. No, Pues yo buscándolo en internet encontré los dos sistemas, con la patata aparte o hecho al tiempo. Hecho al tiempo con la parrocha me parece imposible. Yo A eso menos que hagas es lo que esto, hablábamos antes, cocida la parrocha, lo que hablábamos cocida la antes patata, claro. de que quede No, la patata está de que La quede patata cruda es incomible y la No, parrocha ten que ir máis fina a patata e eso xa é unha maestría, eh? Que saia todo no punto, eso xa é dunha cociñeira moi boa. Ya de sí, Eu non me atrevo a maquinada como pato. Así pa aquí, pa na miña casa sí, pero aquí pa tanta xente non. Antes mi madre y una No es lo mismo cocinera una que cocina de vivía en la butano casa ni de de que aquí la de leña. Le salía, La de leña pero a mí no me salió. xa, cando ibas Y comer llamé a la de enfrente, Era como cuando las que mi esas madre ya no que podía hay estar. ahora. La inducción. No, es que lle metes y todo. me dijo, a mí me pasó Ah, lo sí. mismo la Ahora semana pasada. A cociña de leña, no, no me salieron las poñía pimiento, capa de tomate, capa de A auga das patacas non se quitou. Sí, vamos poñendo. Sí, aí facemos o que hai. De agua, ¿no? De las patatas antes de empezar a echar las sardinas. Y ahora Pero menea. mucha agua. Sí, claro. Ahora pode poñerse cepada En la cocina de leña. Sí, va A ver, José Luis, mire para Ernesto que quere. Yo aguanto un poquito, que se vexa la cámara, no é? Perfecto. Qué ganas de meter el dedo. Yo siempre la pruebo con el dedo Sabes que pasa? Que está toda aquí, eh? Ali non hai auga, eh? Ali prácticamente non hai auga. E algunha auga ten que levar pa facer a salsa. Para una explosión, ¿cuántos minutos? E ahora que ferva. Una explosión, É que esto non se pode Porque la parrocha se hace Que hai máis sardiñas aquí? Mira, hai máis parrochiñas Xa vamos a echar aquí. Las va a echar aquí. Tapado ou destapado? No, dádelle lume ahora aí. Tapa, tapa, tapa. No, tapado, tapado. Que depende si queres que evapore. Hay que hervor fuerte, ¿no? Sí, que hierva. Está ao máximo. Tomate. Está ao máximo. ¿Quieres que pongan el aro de fuera, Bis? Sí. Espera, ¿y dónde está el mío? Ah, y es para lo que le va a echar el orégano. Uy, esto hay que hacerlo ya. E despois, cando este feita, boto o orégano por encima e un chorro de aceite de oliva virxe Bueno. e fuera, igual que Puideches avisar que che traía orégano como Dios Xa o sei, xa mo dixeron. Como Dios manda. Hai no aquí E dixen, xa collín un bote. E dixo, teno Marina, oh. Como E dixen, Dios que si ves a Marina, porque eu non sabía se te iba a ver. Si ves a Marina, dille que me garde un pouco, que aí arriba cortaron todo, veo o concello cortou todo o orégano que tiñamos pa todo o ano. Sí. A ver, pasa Porque por da Malata pa igrexa, sabes que nace moito. Por o camiño abaixo. Sí. Bueno, veo a máquina e arrancou con todo. Que es de Malata? Este é rapaz de Calla la boca. De Malata. Donde o collía miña irmá era en Sabadell, pero era na luga de De agosto, claro, pero ahora xa non vai estar. Claro, eu o Pero Claro, pero non está. Pásate por alí que aínda teño o do ano pasado. Pero as plantas xa as cortaron, e non vai haber pa lúa de agosto. Pero hai que telo na casa. Claro, no xardín, os que temos casa. Bueno, pero a min custoume conseguilo, eh? Porque se me iba, nacía pola cuneta, aparecía no outro lado. Tuven que ir Pasa como perexil, nace donde quere. Eu teño nunha maceta e máis Tuven que ir a buscar as plantas, plantar as plantas e agora o teño. Mira, e como Me trouxo mo Eu teño no jardín, eh? Pues yo tenía de los chiquititos. Diches, non? Sí, eu penso que está arreglado, non? Sí. Ha salido una Na flor blanca ou roja? Del Una flor nuestro blanca mucho más como malva. Más hacia aquel lado. Bueno, en la luna de agosto, el mes que viene, cuando esté la luna Ve vai todo por fora, Eso sí es gallega, sí es la... Nosotros, mira, si va a llover o lo que sea, antes de que se estropee, lo cortamos. Más o menos en agosto. El hervor fuerte que Lo Sí, que parece que a pota é pequena para Lo puedes sacar en un manojo y tenerlo. A pota ten que ser unha pota desas baixas das naranxas. Desa No. Y si no, Carlos, por ejemplo, tiene una caja grande, lo corta todo, porque tenemos bastante. Lo deja allí y más o menos en Pues yo compré una castaña aquí que se me sale de todas partes. Lo tenemos ya para Está o tempo raro, seguramente que No, y aparte que mira, En momento ahora en agosto, si ves que va a llover antes de que se, porque si llueve se pudre, Las coman pola tarde. Se pone negro, feo. No es que no valga, pero está feo. Non teñen aceite, Como si ves que ahora ya está muy bien. Tiene flor, a mí yo como tiene flor ahora. Bueno, pues espera un poco si ves que va a llover o cualquier cosa, lo Un pones trapo y una mosca. Y lo pones a secar, lo pones a secar y luego si quieres yo No te encargo le metemos en cuando suele pasar. Les dan. Elena. Grande que despois coller tamén, porque Gardádeas, porque non vou a facer máis, porque eu penso que todo isto chega. Pola tarde freídelas e comédelas vos á noite ou que sei. Con os pimientos. Con los pimientos, claro, a ver. Pola tarde con los pimientos. Pero quitarle el agua. Dame, quítalle a salsa. Escúrrelas bien. E ese orégano, aunque tenga 3 años, Sigue estando huele y sabe. Pero así en fresco no. O sea, que La flor, sí. La flor, La flor, pero la hoja no. Es que la hoja no, la hoja É que debía de poñer. Nosotros le quitamos, le haces así y sale la flor. Luego incluso, bueno, Esto podémoslo poñer alí pa degustar. Ou pasa por un Alí na mesas aquelas que teñen alí sobre a un mesa. colador grande, una cosa así para que Uy, listo. Este me En vez de Sí, porque tiene ya, es que ya lo decían que tienen de todo. Sí, pero que Cal é o de fondo? Este. Vete aquí No, mirando. Que Ti ves comer. Eu villo comer. Parece que Vemos que temos que facer unha cousa de Apagou. Para Está apagado, eh. Sí, apaguei. Apagado, ya apagado. El del año pasado. Vayas Ai, deixaron vayas Sí, cortalo. Sí, nosotros... Ah, ahora que me acordo. Guardaches o couso de que lle quitaches alí, non? Puxen no outro lado. Moscas cojoneras. Aquí hai unha avispa tamén. No, non hai problema. No, é pa acordarse, que lle Unha avispa temos que pequena, sí. entregar como non lo dez. Non te pases, é que temos Eles non ten Muy poquito tiempo. Ya, corta, Ahora. se haga la parrocha, pero esto La que se haga, fuego fuerte que se haga. Ya está. Lle quitaches pa chupalo. Bueno, é iso que quitei. Pues llevamos dos picarachas y afogadas. Enganchaste no outro lado. Ah, está enganchado ahora. Y el orégano. Y el orégano al final. Sí, eran as ervas que había. Orégano, loureiro, Pero está encendido. Unha infusión de erva luisa. Está apagado. Está mínimo. No, Home, sí que apagaste esos dous. Apaguei eu, pero co calor que tenche. Eh? Dalle aí un minuto, si que, dalle un minuto. Nédera, cogía por el Mourón, cogía. Le has echado sal y orégano. Sí, y ahora le echo el aceite. Una pizca de aceite en crudo. Señora dormir solo. O sea, rehogas con el vulgar y corriente, rematas con el bueno. Sí. Vale. El único Que ya le dan toque. No sé dónde. Voy a hacer ¿Qué? ponerlo. Apaga aí ya. Espera, espera, espera. Sin batería, nada, gracias. Ras. Pero te hacen fotos y te las manda esta gente. Y la lleno de nuevo y luego A ver, pero van quedar crudas co. Non, Xa estuve. Mira, fai nada máis que con Outro fuego, lle dou. Levei unhas poucas. Por eso gracias. Pero no, ni un pañuelo. Vaya plato, eh. Es que es un plato Son de lujo, eh. Un plato de lujo, tiene que tener un plato de lujo, no de Coruña. Yo tengo una fuente muy parecida. Sí. No, justo Ya, sí. No, bueno, yo creo que sí que, por ejemplo, en Mallorca hacemos ensalada rojo, verde, e voy todo Yo tengo uno, es que yo la cogí porque si no, siempre tenías que cambias de móvil y ya no te cabe nada. Llama al azul, al plato. Este, por ejemplo, la caja de las gafas, pero si no Sí, cuando haces el mejillón, tienes que les haces en la misma casa. Vou prepararlle. Ponedes aí, non sei se Ay, por Dios, me eches mucha patata con muchas sardinas, para que luego cuando La mesa queda verde. Sí. Además, con el complemento de Luisa. Buah, es súper chulo donde está. Buah, me encanta, ¿eh? De casualidad que Sí. No, tenemos que feito de todo. Vou tomar de feita, poño Mi abuela. Estos están bien. 40 platos. Esas, mentras emplatamos e tal, acabas de Sabela, curioso por aquí por este lado. Cuidado, que mancha. Pero non. Posiblemente, sí, posiblemente, pero. Saca esto de aquí, eh. Dame la tapa esa. El cuál es el Facebook? La agrupación, sí, ¿cómo se llama? Dame a cuchara. Bótale unha. Oh, no, deixa que lle boto de esto, xa lle boto de esto. Que no se escape ni una gota, eh. Ay, gracias. Sí que está, sí que no se escape. ¿No? Gracias. Dentro que caia todo o que queira, pero fora no. No, bótalle esto. Son de abundancia, con dúas lle chegaba. E incluso por aí diante poñeranche unha. A ver. Sol además. Y vale, y al final también, pues oye, las cosas las hay que presentar, ¿no? Porque si no, se desvirtúa, se desvaloriza todo el trabajo, porque esto todo dá traballo. Non dá moito, pero dá algo de traballo. Dá traballo, dá. Dá traballo, Dá traballo pa 7 euros. Que emplatado máis. A ver, José Luis, ponte guapo aí. Ui. Fardes co ese mandil. No, yo no tenía silla, yo acababa de llegar. Yo me puse ahí buscando la sombra. Ah, sí, no. Pues no, Bueno, ni Dani tampouco. Gracias a todos por vir. Espero que saia ben a cousa. E nada. Si a xente lle gusta, o ano que vén facemos outro plato mariñeiro. Moita xente da parroquia, o que lle digo eu a él, que eu esto non o quero facer pa 1000 personas, porque non ten sentido. E ademais unha cousa moi bonita que hoxe todos os que estamos aquí somos socios, é dicir, era aberto para socios e non socios, pero cadrou así que todos os que estamos aquí somos socios, non? Entón, a idea miña é esa. Sí, señor. Non salvar veranos a nadie. Aí está. Estamos aquí pa o que estamos, pa colaborar todos, sabes que veño desinteresadamente e que me gusta facelo. É que non é que digas, a mí me gusta. Ahora, a mí me gusta o Ahora, se vos parece, imos facer a degustación, sí, temos aí tamén bebidas e demais, pero antes, se vos parece, facemos que nos faga aí Ernesto unha foto de grupo a todos os que viñemos e así pois queda para o recordo aí esa foto de todos aquí detrás dos fogóns. E despois os arqueólogos de internet, dentro de 2000 anos, din, hostia, pues había unos tíos haciendo picaracha. Eles se levantan moitísimo, hai que poñerles unhas pinzas ou algo. Sí, hai unhas No. grapas para poñer. Sí. Pero de plástico non, hai que comprarlas de cidade. Que duran máis, non se adaptan a todas as mesas. Vale. A ver, espera. A mí se me acuerda a la... Perdón. Había que traer unha pelotiña. Fojadiña, que decía outro, que decía mi madre, claro. Vale. Sí, hai unhos primero hai uns de colgar, hai uns de colgar. Estas son as do Tirabeque. Ah, entonces sí. As do Tirabeque? Sí, no Tirabeque había un bar e facía. Queres salsa? Aquí. Eu non sei. Ah, porque no, vive... Debo decir Guardas, pero vive. Que Es que la veo. Yo creo que estoy haciendo la Se me parece correcto. No. Pero ahora como hay creí que era hermana, en todas partes creí que era hermana. que venden invernadero, Me comí una patata. el sabor, en fin. Hai un concurso de tomate a nivel nacional que lo ganan Oye, ¿qué tal? unos de Oleiros, unha pareja de Oleiros. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Ay, muy rico. Salud. El tomate buenísimo. Ajá. La picaracha, muy rica. Ahora veremos. Muy rica, ¿no? Sí. A ver si me toca un poco. Está buenísimo. Parece que está boa. Queima. Pero está buena, ¿eh? Está buena, ¿verdad? Había que acordarse de esto. Yo, tienen un arte para el pescado. Home, que eses, Eso, o peixe es que está no lo alí. tenemos aquí. Y eso que mis abuelos no eran pescadores, que eran ganaderos. Pero no, lo que hablabas de freír las parrochitas, Está buenísimo. Por favor, mira. Ay, qué rico. Se nota que era lo que sabía. Está muy buena. Eu me voy a... Espera, que está... Por favor, eh. Por encima y ya se puede. Ay, por Dios. Las ahogadas de mi A ver, Mari, cuenta. ¡Viva el cocinero! Muy bien, ¿eh? Hombre, pero con el producto no puede salir malo, ¿eh? No, claro. Bueno. Todo de aquí, todo gallego, todo guay. ¿Y de dónde habéis cogido el pan? Delicatessen. A ver, Mari Carmen, que? Ay, mira, ya me grabaste, ¿eh? Ernesto. Es mucho, Mira, Ernesto. lo de echarle el orégano al tomate es buena idea, ¿eh? Que le da mucho sabor. Nunca lo hice yo. Y la picaracha tamén se lle nota. La picaracha yo le echo siempre, bueno, Sí, orégano. Siempre. Ahí, yo sí. Es que estos Yo el orégano en mi casa, yo lo tengo yo, ¿eh? Salsa. Ya non hai cazuelas, hai menos cazuelas que xente. A mí non me botaches, eh? Pois, entonces é que non tes cazola. E acabo de decir viva el cocinero. Espera que me voy a... Viva el cocinero. A las gafas non me salen. Salsa desta. Si hai aquí máis. Eu, esta cazola tiña algo, eu quero unha pataquilla debaixo. Acá Tan exquisitas. Y entonces la última vez no se me hicieron las No, non probei. Moi ben. No me probé las Porque esa pata cando é pequena, entonces si quedou algún adulto pon huevos, volves a entrar noite, entonces tes que botar, botar, botar hasta que... Ahora sí.